Siempre que venimos aquí nos encontramos con el panorama este de la dificultad del aparcamiento, que es imposible. Yo, por el padecimiento de mi señora, tenemos un carnet de disminuido físico, pero es que ni eso encontramos nunca. Tenemos que venir, aparcamos siempre en el aparcamiento, un aparcamiento que es carísimo, yo creo que es lo más caro de todo Santiago, y andamos así cada vez que venimos al especialista. ¿Soluciones para esto? Pues no lo sé, habría que intentar habilitar alguno de los campos del principio con acceso directo al hospital. El problema que veo aquí es que si llueve, para ir al aparcamiento de Pau, está cheo cuando llueve, ¿me entiendes? Y después, sí, bueno, se ven cedo, aparca, si no, ven ver que andan dando vueltas a ver si aparece un sitio. Cada vez aumentan más los coches. La solución sería poner un autobús, una línea aquí, pero autobús solo hay, pero claro, no llegue. Non está a hora que queremos. Moi mal, non hai onde aparcar. Veño do Lidl, non hai onde aparcar, deixunto ao Lidl, agora aparquei, conseguín aparcar aí abaixo, pero que va, das miles de voltas ou pagas moitísimo no parking. Non queda outra. De aquí ao Lidl hai un hueco vacío, pero que tampouco non sei de quen é, nin si se pode facer ao Google. Entón, non podo decir nada. O sea, sí, fai falta sitio onde aparcar? Sí, moito. E intentar metelo no parking é estar completo, como ahora mismo que está completo. E ademais, metelo no parking é un sablazo, así de claro. O problema a estas horas de cando tes unha consulta, máis, por exemplo, eu que veño cunha nena pequena, é que tes que vir sempre con outra persona. Entonces, eu o que fago é que veño con outra persoa aparca o coche, bueno, vaise co coche a esperar, e eu vou ca cita ca nena, porque claro, é que non se dá aparcado. Despois, polo menos, o positivo, por decir algo positivo, é que hai estas zonas que, aínda que son para ambulancias, a verdade é que che deixan facer así unha parada así pequeniña, coller as cousas, entrar. Eu creo que deberían facer un piso máis do aparcamento que hai, non? Non sei se é posible, pero máis aparcadoiros privados aquí son carísimos. O tema do tráfico en Santiago está bastante fastidiado, non só nos aparcamentos, tamén a conduta da xente, que aparca onde lle dá a gana, e aparte o tema de espazos públicos para poder aparcar. Non é lógico que unha persoa que teña que vir aquí a este aparcamento, xa por as condicións nas que ven, que teña que pagar o prezo que pagan, non? Que ahora mesmo de memoria non o sei, pero sei que é caro.